Todas e todos coñecedes as curiosas cabazas talladas da Noite de Defuntos ou Samaín. Estas costumes non chegan a nós por influencia do Halloween americano, como podíamos pensar erróneamente. Non. O costume actual de tallar cabazas e poñela á noite nas fiestras, onde dis que se podía aparecer o demo e había cruceiros para espantalos, provén das antigas tradicións celtas. Segundo o profesor Rafael López Loureiro, para librarse das influencias maléficas do outro mundo, os celtas, ao chegar a noite, poñían as cabeiras dos guerreiros vencidos alumeadas cunha candea. Pretendían así asustar as fantasmas errantes e afastalas das súas casas. Co tempo, pasouse a tallar nabos e remolachas, ata as actuais cabazas con forma de caras horribles, e cun carbón incandescente ou cunha chama no seu interior colgábanse nas portas e nas entradas das casas para ahuyentar así os malos espíritus, a modo de amuleto protector. E foi nese punto onde as vellas historias se mesturaron coas novas, e xurdiron delas lendas novas e ricas. Quen sabe quen foi a primeira persoa en contalas? O caso é que no tempo de defuntos apareceron historias de demos e almas en pena nos países de orixe celta como o noso. Sí, historias que unen os países de orixe celta, como a do noso protagonista, Jack O'Lantern, Jack o Lanterna. Esta historia da tradición irlandesa é unha homenaxe á nosa raíz común como nacións celtas. Se queredes saber máis sobre Samaín ou Día de Defuntos, deixámosvos o enlace do vídeo que fixeron os nosos compañeros e compañeiras do IES Ramón Cabanillas de Cambados. ¡Chao! Cóntase que hai moitísimos anos vivía en Irlanda un home coñecido por todos como Jack, o Amarrado, un tipo tramposo e mentireiro que pasaba os días metido en leas e con máis dun vaso de cervexa enriba. E así foi como nunha noite especial, unha noite máxica, a noite de Samaín, cando as portas de entre o mundo dos vivos e o mundo dos espíritus se entreabren. Jack, xa ben bébedo, nunha taberna perdida, viu achegarse á súa mesa un viaxeiro misterioso, envolto en sombras, cunha mirada que facía tremer a calquera. Entón, aquel viaxeiro misterioso deixou ver un sorriso frío, un sorriso malévolo, e coa voz grave, profunda, confesoulle que era o mesmo diaño e que viña cobrar a súa alma polos seus pecados, por toda a súa mala vida. Jack estaba bebedo, moi bebedo, pero tamén era listo, moi listo, e cobarde. E claro, como non quería enfrontarse a ese destino tan horrible que esperaba, non perdeu o tempo en argallar un engano. Está ben, mentiu, marcharei contigo, pero antes de irmos, invítote a tomar unha última copa conmigo. E así foi como Jack pediu 2 whiskies, un para o demo e outro para el. Bebéronos dun grolo, como a quen bebe a vida inteira dun intre, mas Jack non parou aí. Cando xa estaba a taza baleira, puxo outra excusa máis. Mira, a verdade é que non levo cartos e non podo pagar o que bebemos. Coñéceme como Jack, o Amarrado. Así que, polo menos, se esta vai ser a miña última noite, gustaríame limpar o meu nome. Oi que te podes converter en calquera cousa. Así que, por favor, poderías converterte nunha moeda de ouro por un intre para que eu poida pagar e así saldar a miña débeda. Logo prometo que marcharei contigo. O demo divertíase coas excusas de Jack, porque sabía que só estaba tentando atrasar o inevitable. Así que aceptou, desapareceu nun intre, e sobre a mesa de madeira apareceu caendo unha preciosa moeda de ouro. Lonxe de apagar, o avarento Jack colleu a moeda de ouro e meteu-no no peto, onde levaba tamén o seu crucifixo de prata. Soou ao momento a voz do diaño: "Sácame daqui!" Jack decatouse que o tiña no seu poder. O demo non podía retomar a súa forma, así que, aproveitándose da situación, Jack díxolle: "Liberareite se facemos un trato. Deixarásme ir se non reclamas a miña alma en 10 anos." Enfurecido, pero consciente de que 10 anos non son nada comparados cunha eternidade de tormento, o demo aceptou. Jack liberouno e cada un seguiu o seu camiño, pero lonxe de aprender a lección, neste tempo, Jack non mudou o seu comportamento e seguiu sendo unha mala persona, un rufián, mentireiro e avaro. Por iso, sen se percatar
deixara pasar os 10 anos sen facer nada, polo que tiña que preparar outro plan para sair do apuro. A medianoite de todos os santos, Jack acudeu a unha encrucillada de camiños marcada por unha gran maceira e esperou a que o demo fixese a súa aparición. En efecto, non tardou moitos segundos o demo en sair da escuridade e díxolle: Jack, acordaste de min? Veño a cobrar o trato que fixemos, veño buscar a túa alma. Jack contestoulle: tes razón, o prometido é débeda, volveu a mentirlle Jack, pero oín que o inferno é un sitio horrible no que nunca máis volverei a sentir o placer de saborear nada, así que pídoche unha última vontade, por favor, acabe unha das mazás da maceira, deixa que a coma, deixa que saboree o seu sabor doce, unha última vez. O demo sospeitou, pero, non vendo onde podía Jack enganalo, aceptou. Subiu á árbore e colleu a mazá máis brillante, vermella e doce. Pero astuto home, antes de que o demo puidese baixar da maceira, tallou sobre a codia unha cruz, deixando o demo atrapado na copa. Esta vez é ser máis astuto, dixo para si Jack. Demo, propóñoche un trato. Eu deixareite baixar, a cambio de que ti non reclames nunca xamais a miña alma, nin en vida, nin en morte. O demo aceptou ás malas, e así foi. Jack non volveu a velo en toda a súa vida. Unha vida que, por certo, foi bastante curta, pois convencido de non poder ir ao inferno, o home entregouse aos excesos e a mala vida, e a morte sorprendeu en tan só uns poucos anos. A súa alma ascendeu ao ceo, tal e como ele esperaba, pois se non podía ir ao inferno, a onde máis podía ir? Cal foi a súa sorpresa? Cando chegara ante as portas do reino celestial, San Pedro negoulle a entrada polos seus pecados e expulsouno sen miramentos. Baixou entón a alma de Jack aos infernos e ali topouse por terceira vez co demo e cun malvado sorriso díxolle: aquí tampouco podes entrar, fixemos un trato e eu non podo reclamar a túa alma. E onde irei entón? Dixo Jack asustado. O diñaño respondeulle: a túa alma non ten lugar onde ir, quedarás a vagar para sempre en eterna escuridade e soidade entre o mundo dos vivos e o mundo dos mortos. E o inferno desapareceu dos ollos de Jack, deixando sumido na escuridade máis profunda. Por favor, non podo ver nada, berrou Jack. O demo cunha risada lanzoulle un dos carbóns incandescentes do inferno para que Jack se iluminase coa súa pobre luz avermellada. Jack, abrasando as mans, atinou a ver uns poucos pasos máis aló un nabo cativo tirado na terra. E lembrando como de neno facía coa súa familia, tallouno e puxo dentro o carbón incandescente para se iluminar. Perdido e desorientado, tomou a súa lanterna e proseguiu o seu camiño a ningures, polos séculos dos séculos, por toda a eternidade, e os demais irlandeses que coñeceron a súa historia chamaron desde entón ao fantasma de Jack, Jack o da lanterna, Jack o Lantern. E conscientes de que na noite de defuntos, a noite de Samaín, o mundo dos vivos e o mundo dos mortos se mesturan. Os países celtas seguimos protexendo os nosos fogares cos cabazos de todos os espíritus perdidos, como de Jack.